neste mesmo semestre, imos propoñer unha reforma integral da atención primaria. É necesario facelo que adecue as súas estruturas ás circunstancias da Galicia actual. Esta reforma da atención primaria ten dous obxectivos claros, ten moitos, pero dous clarísimos. Liberar os médicos de tarefas burocráticas para que se poidan adicar o que realmente teñen que facer, que atender os pacientes e acadar as sendas que non superen os 30 pacientes en xornada ordinaria. Que imos facer para implantar, para conseguir estes obxectivos? Son varias medidas, quero avanzar e tres. A primeira, crear unha unidade especial que vai centralizar esa gran parte de papelamen de traballo burocrático que non ten valor médico, non ten valor clínico e que sobrecarga os profesionais. A segunda, aproveitando o impulso desta descarga burocrática, imos implantar un novo modelo de xestión das asendas dinámico, flexible e adaptado ás circunstancias de cada centro de saúde para que o médico lle poida dedicar máis tempo a cada paciente e que teña unha atención da máxima calidade. E terceiro, para coordinar todo isto, para que sexa efectivo, para que sexa eficaz, para que sexa real, crearemos unha Dirección Xeral de Atención Primaria, que a día de hoxe non existe dentro do Servicio Galego de Saúde, que velará para que se cumplan todas estas liñas maestras e que faga un seguimento constante de todas as reformas que imos implantar.